Pontevedra celebrará unha festa feminista o vindeiro 21 de xuño. Será no Mercado de Abastos no marco da campaña Ábrelle a porta ao feminismo, posta en marcha polo Concello de Pontevedra co gallo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Celebrar o que somos, celebrar que o feminismo é unha loita colectiva e que é algo imprescindível para avanzar. E recordar, non, que as feministas temos esa capacidade insuperable de poñernos de pé, de afrontar as adversidades e, se me permitides, creo que sendo moi contundentes, pero tamén con un sorriso nos beizos para explicarlle a quen queira escoitar que o feminismo é imparable. No seu momento a festa cancelouse polo mal tempo. Agora o Concello retoma a iniciativa traendo ata a cidade a guionista e cómica Enara Álvarez para a presentación do seu libro Ansia. Tamén participará nun faladoiro coa xornalista Carolina Sertal. Así que estas dúas mulleres van falar de feminismo, van falar de experiencias persoais e colectivas e agardamos que sexan moitas as persoas, moitas as mulleres que se acheguen para pasar un rato divertido. Tras a conversa haberá espazo tamén para a música. A festa continuará a cargo de Yaya DJ e Señora DJ. Dúas referentes no mundo do DJismo e referentes orgullosas de ocupar un espazo que, por que non dicilo, tamén está típicamente masculinizado. A festa feminista comezará a partir das 7 da tarde.